Ben, moitas grazas, Fran, moitas grazas á organización do Foro Acui polo convite, moitas grazas a vos pola escoita, eu sempre estou particularmente contenta de vir aquí ao Grove porque pois é a miña casa, é onde nacín, así que me encanta estar entre vos neste foro. Vale, pois para dar continuidade e non interrompir o discurso de Fran, precisamente nesta miña parte da exposición, o que vou tratar é de contarvos un aspecto que para nós resultou dende o primeiro momento do diseño do programa tamén moi fundamental, non? Que é, bueno, pensar en como debemos facer, que tipo de procedementos debemos de poñer en marcha para conseguir, para ser máis eficaces en conseguir que ese coñecemento que se está a xenerar, todo isto que non é algo que se vai a facer, é todo isto que é moi importante insistir en que isto que acaba de contar Fran é traballo que xa se fixo, é dicir, eses resultados xa están aí. E moitas veces acontece no ámbito académico que os traballos rematan, os proxectos rematan, os resultados obtéñense, pero logo hai todavía un camiño por facer para conseguir que esos resultados cheguen a que nos poida aplicar e utilizar de maneira efectiva para mellorar as actividades, para mellorar ao final o impacto e conseguir que ese propósito inicial co que esas investigacións se desenvolveron se materialice, verdade? Entón, unha das cuestións importantes que da maneira na que traballamos neste ámbito ten que ver con sistematizar eses procedementos e pensar neles non co propósito exclusivo de conseguir, digamos, retornos derivados da comercialización de algúns dos resultados, senón esencialmente co propósito último de realmente escarbar en toda esa información que é inxente, que se deriva dos traballos de investigación de tantos grupos e de tantas institucións para entender, entre outras cousas, cal é o potencial deses resultados de realmente ter unha aplicación, quen pode intervir neses procesos de aplicación, que tipo de intereses pode ter cada tipo de tipoloxía de usuarios neses resultados e que tipo de accións podemos levar a cabo para e planificar para que eses resultados, como dicía, se materialicen nun impacto, verdad? Entón, desenvolver ese tipo de procesos require tamén unha serie de esforzos moi importantes, ás veces moito tempo, e isto é moi importante telo presente. É dicir, o feito en sí de conseguir os resultados non garante necesariamente o seu impacto. É necesario seguir a invertir, seguir a facer traballos dirixidos a conseguir que eses resultados transformen as prácticas, os valores, a percepción da sociedade e dos usuarios e beneficiarios potenciais. Entón, como dicía, para entender todos eses e poder sistematizar todo ese tipo de procedementos, pois o que fixemos é recoller de forma moi estruturada toda a información do que se xenerou. Entón, hai unha base de datos que recolle un catálogo de 182 resultados de investigación procedentes do programa. Eses resultados individualmente poden ter un maior ou menor potencial, unha maior ou menor trascendencia, pero analizados así de maneira individualizada nos permite logo formular estrategias de transferencia con, digamos, un proceso de reflexión máis profundo e nos permite volver despois a agregar eses resultados para chegar aos usuarios co conxunto do que pode ter un sentido e un valor de utilización de aplicación para eles. Para ir a eses usuarios tamén temos que entender quen son e cales son os intereses e onde están. E entonces outra das ferramentas que desenvolvemos foi unha base de datos de usuarios potenciais clasificados, organizados polos seus intereses, polos tipos de entidades aos que temos que atender. Con toda esa información interrogamos digamos, todo ese coñecemento que se xerou no programa para tratar de entender definitivamente cal era o potencial de transferencia. E ese potencial de transferencia, ademais,
incorporamos un elemento, unha componente particularmente innovadora que ten que ver con avaliar a capacidade de transformación. Como dicía, transferir resultados ás veces ten un impacto que simplemente consiste en aplicar e continuar as prácticas existentes, pero cando o impacto realmente se multiplica e é máis percibido, pero tamén require máis esforzo prolongado e máis tempo, é cando se produce realmente unha transformación. E entendemos esa transformación cando cambian as resultas de aplicar o resultado, a percepción da sociedade acerca de un ámbito de coñecemento determinado, o que está disponible, como se deben ou non deben de facer as cousas, a percepción, a organización das estructuras que avalan a aplicación dese coñecemento e, por último, os valores, a receptividade ou non receptividade por parte da sociedade para aplicar estas tecnoloxías. Sabemos que moitas veces o coñecemento que se deriva das institucións de investigación pois ten que dar pasos para conseguir o que chamamos licencia social, é dicir, que a sociedade entenda as vantaxas que se poden derivar, tamén os riscos, tamén os posibles perigos, e se pronuncie para orientar esas posibles maneiras de aplicalo. E a partir de aí, cando temos toda esa información, entón é cando podemos identificar que tipo de accións, cando, que recursos son necesarios para desenvolvelas, etc. etc. Pois isto é o que fixemos dentro do programa de Ciencias Marinas co conxunto do traballo que se desenvolveu no programa. E como podedes entender, eso tamén ten unha parte dos esforzos do programa importante invertida. E o que pensamos é que, ademais, agora temos todavía que continuar nese proceso cando o programa está para rematar, pero todo eso está aí e non queremos que quede, digamos, simplemente no papel. Queremos que transforme cousas, que se cambien cousas. E entón necesitamos manter un diálogo para recoller toda esa información da que vos dicía, percibir claramente cales son eses valores que poden facilitar ou impedir a transferencia dese coñecemento, quen son os interesados e cal é o funcionamento das infraestructuras existentes que pode facilitar ou non facilitar esa adopción de coñecemento, pois temos que continuar este proceso. E un seguinte paso que está aí, digamos, ás portas de acontecer, é a seguinte asamblea, encontro cos sectores interesados nas actividades do programa, que se desenvolverá na Cidade da Cultura o día 24 de outubro e no que esperamos encontrarnos con moitos e moitas de vos. E, ben, eu penso que ata aquí é o fundamental do que quería decir. Pensamos que é necesario seguir a reforzar este liderado. O proxecto de Ciencias Marinas, o programa de Ciencias Mariñas ten sido unha iniciativa, como podedes deducir, moi singular e sería, pensamos, unha mágoa que non tivera as oportunidades de materializar toda esa transformación a que pode definitivamente ese coñecemento dar lugar. Moitas grazas.